Ola, que tal, como están? Grazas por seguir un día máis o Faladoiro. Comezamos, como sempre, saudando a todos os que nos seguen a través de Correo Televisión, a través de Radio Obradoiro ou a través do canal 27 Barbanza. O goberno asegura que os trocos das preferentes non poden ser máis generosos e que a quita aprobada polo FROB é unha solución satisfactoria se se compara con outros casos dentro da Unión Europea onde os titulares destes produtos financeiros tiveron que asumir unha carga maior. Oxe, volvemos a abrir a tertúria falando das perdas que van sufrir os titulares das preferentes que quedarán sen 4 de cada 10 euros investidos. A esas movilizacións dos preferentistas que continúan súmanse estes días as protestas, os escraches que están a levar a cabo membros da plataforma de afectados pola hipoteca diante de domicilios de política políticos do PP e o caso de Esteban González Pons que xa denunciou eses feitos. E todo isto, mentre se fala, por exemplo, desa batalla entre os xuices Bermúdez e Ruz por facerse co caso dos papéis de Bárcenas, mentre se fala desa investigación sobre os presuntos ser fraudulentos tramitados polo goberno andaluz o metre se fala naturalmente do rescate a Chipre. Son cuestións das que tamén queremos falar cos nosos convidados, os xornalistas María Méndez, que tal María? Boas ben noites, vida gracias. un día máis. Xos Antonio Perozo, hola Perozo. Benvido, Ben vido e o informático e diplomado en relacións laborais Ramón García Arjibai, que tal Ramón? Benvido, Ben vido, que tamén concelleiro do grupo mixto no Concello de Ames, así que ben vidos os tres e imos comezar falando como non da situación dos afectados polas preferentes que continúan movilizándose indignados por esa quita que lles impón o FROP, un 43% de media. Di o secretario de Estado de Economía que Bruxelas foi moi estrita con estes produtos, que non se pudo ser máis eh, xeneroso e que, eh, en todo caso, pros para aqueles aforradores que foron vítimas dunha mala comercialización, pois sempre queda uh, o sistema de arbitraxe que segue funcionando. Bueno, eu pido vos para empezar unha impresión pois, do que fomos coñecendo estes días, esa quita que, que coñecemos o pasado Benres, como vedes eh, a solución que selles dao os preferentistas. A ver, Ramón, por exemplo. Bueno, eu penso que a solución que selles dao aos preferentistas é a peor posible, supoñemos, non? porque cando falamos de que se perde 4 de cada 10 non é exactamente así ese é o mínimo que se vai a perder, se, o, 4, o 40% desa cantidade, porque logo despois ten que estar autorizado pois por o Fondo de Garantía de Depósito, eh, porque non se pode facer líquido no seu momento, e ten que estar autorizado, e entón despois probablemente ainda este sometido a outro tipo de quita, desconto ou eh, penalización. Por lo tanto, consideramos que, vamos, eu considero que esta non é unha boa solución, considero que isto influye máis, moitísimo máis na crisis institucional na que estamos a padecer eh, en xerar na Unión Europea, relacionado incluso co tema de Chipre, porque ven a ser unha cuestión senón igual eh, que vai na mesma situación, porque afecta a 60 e pico ou 70 mil persoas en toda Galicia, e creo que esa non é a mellor das solucións posibles. Esperemos que haxe algún tipo de cambio, que parece ser que non vai a haber, pero aí está a porta aberta eh, no Parlamento, e eh, tamén desde a Xunta de Galicia parece ser que se están facendo trámites para que eso non sexa así e, por tanto, pois pues, eh habrá que esperar a que os políticos galegos, en este caso a Xunta de Galicia, intenten que eh, esa minoración tan grave que de mínimo un 40% pois pues, eh, non quede aí e quede máis eh, a favor das persoas que teñen ese tipo de de inversores que son como consideralos agora cando en realidad non o son, non. A ver María Perozo como ven, María Bueno, unha cousa evidentemente é que un pódase solidarizade solidarizar con persoas que están afectadas por tema das preferentes, evidentemente en situaciones moitas veces dolorosísimas, porque supón a perda de unha parte importante dos seus aforros de toda unha vida, hasta aí evidentemente todo é comprensible, e outra cousa que vai moito máis alá e trascende é unha cousa tan serie como foi unha negociación dun rescate bancario que se propuxo neste país e que, evidentemente, polo de agora, contamos con 40.000 millóns que non deixou Bruselas a cambio, evidentemente, de algunhas condicións. Desas condicións, está nun, nun memorándum, que se chama memorándum así, eh, de tratado, eh, establecese que os, eh, digamos, as persoas que tiñan eh, preferentes ou accións subordenadas en outro ámbito teñen que facerse cargo de unha parte, digamos, de ese rescate. Non hai que esquecer que a nos nos acaban de prestar desde Bruselas 40.000 millóns E, e a devolución de das persoas que teñen estes momentos preferentes en toda España que son eh, eh 760.000 persoas, a devolución suporía 32.000 eh, millóns de euros. Eso o que supón é que eh, hai unha parte importantísima do rescate que evidentemente eh, botase en riba de esa parcela. Quero decir, Eh, non se, aquí non é unha cuestión individualizada que só dixen, e dito está de que é moi doloroso, evidentemente, depois analizar caso por caso, outra cousa é unha cuestión digamos, casi de Estado que isto é, un, un digamos, unha negociación moi seria de un sector financiero que estaba prácticamente en bancarrota por tanto mm, eh, digamos que tendo en conta o entorno económico despois hai que pensar cal é a solución aquí está, evidentemente, en algúns casos como ven apuntaches, non son inversores, non que foron xente que de boa fe depositaron uns cartos, evidentemente, para un plazo e, en fin, ter unha certa rendabilidade. Hai un sistema de arbitraxe que pode establecer que houve un certo engano en determinadas persoas que poden ao millor recuperar, e de feito, xa hai sentencias judiciais ao respecto, que poden recuperar a totalidade. Pero non é unha medida coido que é bastante difícil de aplicar con generalidade. Non creo que se, en estos momentos os eh, cantos hai en, en Galicia me parece so que son 64.000 mil 64 persoas. Mm -hmm. me, non creo que sea unha medida extensiva para todo. Porque evidentemente, eso o que suporía é que mm, Bruselas di moi ben, eu estou a participar no rescate, pero vostedes tamén teñen que ter unha participación no rescate, está claro? Porque vostedes aínda que o, o usuario do preferente non fora o culpable en si sí mesmo, pero Pero, evidentemente, participou dun sistema que, un seu día, daba moi unhos emolumentos moi onerosos, evidentemente, vostede agora ten que devolver esa parte. Eu entendo que vai a ser moi difícil dar marcha atrás, e o único que entendo é que sí podese establecer máis a vía do arbitraxe, a vía judicial, para que aqueles casos que son sangrantes e a todas luces ou, digamos, un engano, evidente, poídase recuperar. Pero mm, entendo que a outra parte vai a ter que correr con ese custo. A ver, Perozo, a ti como ves... Eu vexo como un robo a mano armada. É dicir, un auténtico robo a que lle fan a unha serie de persoas a, a, esos 64.000, a mellor hai unha, unha minoría que son realmente inversores, e que, eh, aparte de que de ser unha práctica fraudulenta, eu creo que aquí a lei tiña que intervir, non no, no arbitraxes, nin ni, ni películas deste de tipo para mover la perdiz e ir movendo a historia, non, non, aquí a justicia tiña que intervir, y esto es una cuestión de pura y llana de buscar los verdaderos culpables y e aparte de que esos verdaderos culpables paguen justamente o con justicia este robo porque esto es un robo o sea a alguien que tenía sus aforros que firmó con co, co dedo que, que, que depositaron depositaron lío sus aforros creyendo que realmente estaban depositando sus aforros es, Eu creo que non, non hai excusa, nin excusa política, nin excusa económica, non hai ningún tipo de excusas. Hai que buscar verdadeiras solucións para que esa xente teñan realmente eh, disposición dos seus cartos. Se pode decir, oiga, imos facer unha conxelación, vamos conxelar unha parte deses aforros, Esas parte quedan congelados Mientras se recupera a economía do banco, Mientras se recupera, Mientras saímos da crisis e unha vez que estemos recuperados, ese esforzo, esa forro volverán a vostedes. Pueden ser 2, 4, 5, 6 anos, o que es esa? É es dicir, ustedes ten congelados os cartos. Ahora, no, no, quitámolle os cartos como se si vostedes fosen devedores do des, do, des, do do desastre económico e político que pasou coas caixas, que pasou con Bankia e que pasou con outros con a cuestión. É dicir, Europa te te, te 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 rescata, pero que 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 rescate es ese de Europa, que ímos pagar todos. Simplemente lle están adiantando os bancos e están adiantando os cartos para que volvan a funcionar. Quiénes son os, os culpables de esa bancarrota? O son os bancos. Pues se si os, os, os bancos son os culpables da bancarrota e hai unha mm, eh hai unas, digamos, unas mm, garantías de que os aforradores tiñen alixo os cartos nas caixas, nos bancos, porque había unas garantías Esto non pasa. No. Sí, hai unhas garantías de, de do aforro, hai unhas garantías do estado. Neste país non quebrou ningún banco, ningún banco na historia deste, deste país, non quebrou Pero ningún no banco, non quebrou ningún banco, María, non quebrou ningún banco porque sempre se saiu o estado, as administracións, Saíron a solucionar os problemas das malas administracións dos bancos. E en esta ocasión, isto é es unha auténtica quita, unha quita como a como si, como no. se si realmente esos señores É eh, como se, si mañan, é como se, si mañan, no, eu che deixei falar, María, sí, como se, si, rema, e remato, é como se, si, eh, exactamente igual que ti tes unha empresa, a empresa vai mal, e os teus proveedores che fan unha quita. Pero é que estes señores non son proveedores, son os que estaban depositando os seus aforros aí para que o banco invertira eses aforros, que o es, banco estaba xogando, ou as caixas, estaban xogando cos aforros desa de xente, invirtindo en territorios en no sé dónde, en empresas en Madrid, en tal. Los señores que hicieron esos están de rositas en su casa y paseando por la Coruña. entiende E, por la Coruña por Vigo, ¿no? Y seguramente o, okay. también. Y e, e, mejor por Hispanoamérica, y e a mejor por otro sitio. <laughs> Bien, e, eh, y ese, ese, ese señores no eran proveedores de las caixas. No eran proveedores para hacerle una quita. Esos señores eran aforradores y e además eran os cartos con los cual con los que se facían os negocios. Eles non invertieron. A ver, a ver todos a ver. con brevidade. A ver, María. Sí, sí só dous apuntes. Hai dous erros importantes por parte da banca. Unha, que é, digamos, eh, buscar liquidez Eh, en produtos que evidentemente tiñan un alto risco para o tipo de inversor que yo, se yo ofrecía. Eso é evidente. De feito, era un produto que saiu somente para inversores institucionales de gran calado e despois foi aos pequenos. El primer erro digamos, do sector bancario ou da banca que vendeu estes produtos. O segundo, eh, o segundo erro importante, evidente, foi poñer un tipo de, eh, digamos, eh, un tipo de interés altísimo non, digamos, eh, que estaba adecuado en esos momentos ao mercado. Pero, evidentemente, a persoa que depositou ali, digamos, os seus aforros, non foi a un depósito tradicional nunha conta de depósito normal. Foi a unha búsqueda de un produto que lle daba un tipo de interés muitísimo máis alto que o que en esos momentos se daba no mercado. E sabes o que pasa con eso? Que ti podes ter, evidentemente, máis intereses, pero tes un maior nivel de risco. María, Está claro? Ver, ou se, non é unha cousa... Ah, claro, non, vamos a ver, ah, escoita si unha cousa. Se si a ti te di que non podes mover outros eh, cartos en, toda, en toda a vida, ti que, firmas, ah, que firmas un papel. Pero, que eu, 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 eu xa dixen cal foran as perversidades da banca, pero tamén entendo que, evidentemente, como ben dix, hai moitas persoas que foran a eses produtos ignorando absolutamente todo porque evidentemente tiñen unha confianza no intermediario etcétera, etcétera. Esas persoas teñen en estos momentos aberta a vía do arbitraxe na que evidentemente xa hai casos bastantes por certo que se lle está a devolver a totalidade sí. cando, está engano, en cando está demostrado o engano cando está demostrado o engano abertamente pero evidentemente hoi houve moitísima xente que foi acudiu a ese produto por ter unha rentabilidade máis alta pero do, evidentemente tica cando xogas no mercado, tes um, dúas opcións, o gañar ou perder. Non, ah. hai, non queda outro. A ver, Ramón. Sí, bueno, é que isto é moi relativo, non? Porque eh, falamos de perversidade. A primeira perversidade que houve no sistema foi a que eh, fixou o regulador. E eu non me cansaría de repetir que o gran responsable e o gran culpable de toda esta situación a que estamos chegando foi o regulador de Ciro Banco de España. Porque eh, pasou a decir que as caixas e os bancos estaban nunha situación fantástica, fenomenal e que dá uns beneficios fabulosos, a decir que isto non valía ni, ni para cogerlo con pinzas. Por lo tanto, eh, culpables están perfectamente localizados, perfectísimamente localizados. Bueno, o Banco de España Perfecti advertiu, advertiu que era un producto non no, no. para a maioría da xente. Cuestión, advirtiu, o Banco sí. de España, en cuestión de, de semanas, mm. por non dizer días, pasou a decir do discurso de que as caixas e os bancos eran os mellores do sistema eh, mundial, do mundo mundial, a decir que eran os peores de Europa. Bueno, eso eso dixo o eso, anterior yo, presidente no do goberno. Eso dixo o anterior y presidente do goberno, non Banco de España. Eh, María, ¿No? A ver, a ver, a ver, non faledes. Non digamos, o que dixo a famosa auditoría de Frijo a las caixas Caixa d'Aforuns, que a famosa, la famosa auditoría, la famosa Perdona, a famosa auditoría de Feijó tamén dixo que as dúas caixas de forro estaban maravillosamente bien bueno, para fusionarse e bueno. que aquí non pasaba nada. E eh? bueno, nos ah, costou un millón de euros a todos os ciudadanos acadiegos. Por, por eso, a mí me gustaría el, matizar esa si, cuestión. Ramón. Entón, no final, é eh, o de sempre. Pagan os máis débiles. E quénes son os máis débiles? Pois pues as persoas que facen de uso de esa eh confianza que se suele ter pois que a persona que que traballas unha caixa, pois che vende un produto. E por lo tanto eso, eso é infumable. E por lo tanto eu creo que as, as persoas que están sujeitas a esta a esta estafa, porque para mí é unha estafa claramente. É unha estafa total. Hai que buscárlle, é es que una estafa una total. Eu non estou dicindo que ya xe que devolver o 100% dos cartos agora mesmo xa, porque evidentemente normalmente é inviable, pero hai outras fórmulas de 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 para seguir o paso, por exemplo, que apuntaba antes pero ozo de decir, pois pues, vamos a conxelálos e vamos a esperar que pasa. Por exemplo, con, Caixa, eh, con CaixaBank, en Cataluña, fai unhas semanas, salía unha noticia dicindo que non salía a subasta porque eh, o precio por o que iban a poder poner era moi inferior ao que en realidad valía. Entón, porque con esa entidade eh, o regulador, outra vez o regulador, volvemos ao mismo sitio, di, no, bueno, o banco o CaixaBank non a sacamos o subasto porque a vamos a mal vender, vamos a esperar e logo xa virán tempos mo, mo, eh, millores. E, sin embargo, que os pequenos ahorradores, porque non hai, non hai que olvidar que a maior parte da xente que está en subordinadas e preferentes son pequenos ahorradores, dos que estamos falando, os 64.000, non se fai unha cousa similar. Por lo tanto, e de eso, o, o, empeño que ten, en, o, que, o empeño que ten a xente de Galicia e Feijó, en, en, este caso, pois vai, vai encaminhado por aí, vai encaminhado a ver si, que podemos facer para que esta xente non se vexa tan prejudicada, Porque como mínimo un 40% dos aforros, eso é unha verdadeira barbaridade, porque hai casos en que vai chegar un 60, un 65, un 70%. Falaba Ramón de Feijó, onte o voceiro nacional do Venegá, Xavier Vence pedía a dimisión do presidente da Xunta, despois de coñecerse esta eh, quita, e, bueno, como vai quedar o asunto, bueno, que vos parece? Bueno, brevemente, eh, bueno, eh, digamos, buscar un responsable que en este caso é evidente que non ten unha responsabilidade porque está claro que se si hai algo que non interviu nunha negociación digamos con Bruselas directamente para ver como iba a, a, a quedar o mapa financiero español, é eh, o presidente da Xunta, está claro eso é digamos, unha responsabilidade do goberno central, evidentemente, que propuxo a teor da situación tan crítica que tiñan os sector financeiros a Bruselas unha especie de negociación de rescate para que en fin para que a cousa se templara. Eh creo que vamos, non ten nada que ver eh, mm. que se si fexo en este asunto poida de verdade ter alguna, algún mm. tipo de decisión. Agora está ben. Hai momentos que realmente o que parece que impera porque queda moi ben e pedir a dimisión. Pois, bueno, é unha fórmula máis, evidentemente, que todo mundo ten dereito a facela, pero, bueno, que é xa o que teña algún sentido, pareceme que pouco, non? Bueno, eu, eu considero que unha dimisión de Feijó agora non, ap non aportaría nada. Claro. É dicir, non aportaría nada. Lo cual non quere dicir que este libre de responsabilidades. Cuidado. O sea, eu creo no que... Eu, las quitas, eu, eu no, cuidado. No. Libre de responsabilidades en tanto quanto... Eh, Feijó apostou decididamente por la unión das dúas caixas de aforros e ese era o camiño para ter unha unha entidade no, no, galega vacina, e tal. Non, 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 non no está, sinón está relacionado, no, no, pero a mellor, a mellor, se non se tiveran unidas as dúas caixas de aforros, se o vemos, o non o sabemos, sí non o, o <laughs> sabemos, como como non o <laughs> sucedeu, non sabemos. O que si sí sabemos é no, sí o que si sí sabemos, tramón, no pero non, non, pero, no, no, pero o que si o que si sabemos, o que si sabemos, deixádele para ver que remata Perozo, porque non sabemos entende os tres á vez, eh. que si sabemos é que aquí se fixo unha auditoría ás dúas caixas de aforro que pagou a Xunta de Galicia, la decir, vez pagamos en la sí, vez que... que costou un millón de euros sí, no e que, que esa auditoría dixo que as dúas caixas de aforro estaban potentísimas, sí. maravillosísimas, e que só iban a necesitar unha mínima Eh, pero, pero no, eh, eh, pero, un mínimo un mínimo rescate. Pero eh, pero no somente as auditorías que se fixeron sobre as entidades financieras galegas. Todas as auditorías que bueno, se fixeron pues, sobre a pues, sobre o o sector financeiro pues, pues, español. Pero nos volvan cartos non que nos volvan cartos Pero entonces entraríamos, God. bueno, a ver, vamos a ver, vamos no a amor. ser serios, pero entonces vamos a ver, non vamos a decir en si sí que a auditoría eh, eh, foi, digamos, un cúmulo de enganos. Tamén entraríamos a ver como se fixo as auditorías, con que valoración pasivo se fixo Como se valoraron en esos momentos os activos imobiliarios, que realmente non tiñan o valor que tiñan, etcétera. etc. Etcétera. Bueno, tamén hai que ser un pouco serios en non decir de plano que simplemente era un engano absoluta auditoría. Pareceme moi arriscado eh, chegar a decirlo. A ver, pues, Ramón. A mí sí, o me penso que se si alguén fixo ou intentou facer algo polas caixas en Galicia foi fejo, e iso non me cabe ninguna duda E cando falamos da fusión, que moitas veces se, se tende a criticar as fusións, eu creo que o mellor que podemos facer é apelar un poquinho a memoria histórica. E fusións en Galicia subo sempre, e funcionaron sempre de maravilla. E ora podían funcionar perfectamente se o regulador, e volvemos ao mesmo sitio, o Banco de España, non fixera o que fixo. Por lo tanto, eu creo que en este caso o Fijo non tuvo ninguna responsabilidade en ningún dos sentidos. Outra cousa é que ora, como político de turno, que está como presidente da Xunta de Galicia, pois, se toca resolver unha serie de problemas que non son fáciles e que terá que, bueno, pois, pues, poñer máis probablemente do que ele esperaba. Pero a responsabilidade neste caso, non, e pedir a dimisión de fijo por isto, bueno, pois, pues, sí, a dimisión que... sempre se pode pedir, por isto e te... por outras moitas cousas, pero, que... bueno. Non te esquezas... Es que... Eu decía que, la, que... La, la, pero... a pedir dimisión una... claro. a dimisión es é un, un brindis ao sol. Porque, exactamente, pero decir... non te esquezas, ¿Eh? pero, que cando se iniciou a reforma financiera, que aí sí podemos decir que aí foi un dos maiores erros deste de país, empezar tan tarde unha reforma dun sector que estaba tiña tantas goteras. Pero cando se... Pero o Banco de España non decía eso. Pero, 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 no, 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 ni, as no, caixas de aforro, nin o Banco. Ni o Goberno. Forros, ni o goberno, ni bancos, ni goberno no, no, eso, nos, que, nos, bueno, outra vez vamos a recordar a famosa frase do señor Zapatero en Estados Unidos dicindo que o músculo financiero de España era pero increíble. Pero bueno, era, xa está, pasamos de, Era, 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 era o que decía o regulador do mismo xeito que o señor Fijo decía que as caixas de aforro eran as mellores caixas de aforro. Xa foi demostrado posteriormente que había informes que se fixeron chegar ao ministro entonces de Economía, o señor Solves, de cal era realmente a situación das institucións financieras e era moi bueno, difícil en mira, esos momentos facer, María, un, eh... facer frente a unha reestructuración. En calquer caso, falando das entidades galegas, que é o que nos atañe, no momento de empezarse a reconversión eh, do sector financiero, había todos, en eh? momentos, había en aquel momento máis de 45 institucións eh, de, digamos, caixas de aforros. En estes momentos están prácticamente en nove. Quero decir, non foi unha cuestión simplemente de Galicia. <laughs> foi, no. hai que marcarlo nun ámbito moito máis amplio de como estaba o sector financiero nacional, mm. non? que por certo, en fin, estaba bastante desgraciado. Bueno, podíamos seguir por aquí, bueno. pero, pero o tempo avance, eu quero mm. introducir outra cuestión, eh, o fío das movilizacións dos preferendistas que continúan, puxe moitos concellos, sobre todo do sur de Galicia, onde hai moitos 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 afectados. Eu quería falar de outras movilizacións eh, moi comentadas estes días, moi polémicas, as protestas, os escraches que están a levar a cabo eh, os membros da plataforma de afectados pola hipoteca, unha modalidade de protesta importada de Argentina que está tendo pois, moito éxito de, que consiste bueno, pois, en, en, situarse diante dos domicilios pois, dos políticos, neste caso do PP eh, para protestar ali. Non? Bueno, xa sabedes que, que pasou no, diante da casa de Esteban González Pons, que xa denunciou os feitos, e, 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 hai moitas reaccións, hai moitos, moito cruzamento de acusacións estes días entre o Partido Popular e esa plataforma de afectados pola hipoteca. Non? A delegada do Goberno de Madrid era que abría espita, vinculaba a esa plataforma con grupos proetarras, e, dicía que incita a coacción, bueno, e xa, e xa pues, un, tamén moita xente defendendo a esa plataforma eh, que ten como voceira a Ada Colau. Bueno, como vedes este asunto dos escraches que se están popularizando en este momento no que tanta xente o está a pasar mal? Pois pues eu, mm, desgraciadamente, teño que dicir que o vexo moi ben. vexo moi ben porque, en definitiva, van a manifestarse frente a aquelas persoas que teñen algún tipo de responsabilidade eh. e que teñen incluso a posibilidade de, de cambiar o curso das cousas, que son os parlamentarios, os políticos, os, os ministros, o sea, aquelas persoas que teñen a responsabilidade de coñecer o que está sucedendo na rúa e Porque se manifiesten en la puerta de tu casa, pues, pues, pues muy bien. Eh, eh, va y no, no cargo. Va y digamos, no cargo de ser personaje público. Porque cuando te aplauden en la puerta de tu casa te sientes muy satisfeito. Porque si ahí vemos que un político sale, se encuentra un grupo de gente y le aplauden porque es conocido, es vos es querido, pues se siente muy contento. Pues si sales y te no te aplauden, sino que te abuchea, va y dentro de ese... equilibrio de de equilibrio da da realidade. A mí me parece ben e me parece ben porque eh o cidadano está se sintindo eh de alguna maneira indefenso. Estamos sintiéndonos desamparados, o sea frente á banca, frente frente á banca e frente a, a outros poderes. O cidadano en xeral síntese desamparado. Eh incluso con medo. Eu teño escoitado algunha xente que sente medo a ter algunha dificultade, a ter, a ter algún problema, porque non siente que a justicia eh poida solucionar os seus problemas. Eh, te levan as tasas para que non podas ir a, a, a ao xulgado a a poñer unha protesta. Ose me contaba un un, un amigo, dize, teño, teño un problema eh con unha, con bueno, un pequeno problema coa co a, co, co, co a, co a, co a súa a súa hipoteca. Eh Resulta que eu teño un, te, un, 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 chan de, do, do, 3%. Eu non o sabía. Cando firmei a hipoteca, mi ninguén me dixo ese tal. E de pronto, agora vou, ver, pero por que eu estou pagando o 13 e pico por cento de, de tal, cando o compañero do, de, mesa do traballo está pagando el 1 non sei cuánto, o 2 non sei quanto e tal. E resulta que eu teño un chan e teria que poñerlle unha una querella ou ter que ir a protestar e tal. Pero é es que non teño cartos para ir a poner esa ese no eu non teño cartos para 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 ponerle un pleito á caixa da aforro que onde teño, donde teño o teño banco onde teño eh a, a hipoteca. hipoteca. Entón o cidadano síntese desamparado. E eu, se mañán me sinto desamparado ou me sinto agredido porque me quitan os cartos, porque eh, non podo pagar un, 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 unha, un, un plazo da hipoteca e mientras ao señor Undargarín le dan 4 anos de carencia ou non sei cuánto anos de carencia, a mí non me dan 2 meses de, de carencia ni 3 meses de carencia, si eu mañán eu, eu mañan collo e non digo poño, poñome cunha pancarta en Montepío ou poñome a tirar cohetes en Montepío para que non durma o señor Feijó ou quincesa durante 5 noites y y se si eso les parece mal, pues es a miña forma, o es la forma de expresión de esta, de de esta, de esta gente. Yo apoyo esas formas de expresión, porque cuidado con la señora esa de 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 Madrid que agora quiere restringir eh, tal. pola noite vin unas declaracións desta de señora que además en están en, tu, en en están na, na rede na cual ela na oposición decía que había que abrir la mano para las manifestaciones, que os ciudadanos tiñen que sair a rúa, que tal, esta misma señora que agora dice que se siente amenazada bueno, pues mira, eh, en fin Non me importaría bueno. ir a Soporta a protestar. Feijóo que entende os, es... digo, eh, Perozo que entende os escraches aí. <laughs> a ver, por a súa cara creo que María e, e Ramón non concordan en no. todo. Bueno, eh vamos a ver, entendendo que calquer persoa ou colectivo ten dereito lexítimo, evidentemente, a facer defensa dos seus intereses. Neste caso podemos falar da da plataforma de en contra os desahucios e eh, eh, con respecto aos afectados polas preferentes, evidentemente, todo o respeto do mundo sobre non faltaría máis pola liberdade de expresión e que lle asiste, non? digamos, de manifestar as súas inquedanzas, hasta aí todo ben. Agora, cando xa empezamos a, a romper ou a pasar o límite do ámbito privado, a mí eh, parece que xa entramos en ámbitos bastante máis delicados e incluso ilexítimos. Ou xa, non creo que o acoso sea unha fórmula eh, razoable de que calquer xa o humano poida, eh, digamos, esbotar ese tipo de inquedanzas e ese tipo de, eh, digamos, frustracións que, que Perozo agora comentaba. E logo, eh, con respecto a esta política de se, de de señalar, non, a determinadas persoas, ou sexa ou botándolle en cara ou facendo, en fin, eh historia da súa trayectoria. Bueno, párceme bastante eh non sei que apelativo lle poría, pero mm, o que me dá impresión é que é a volta de tempos moi perigosos donde realmente se clasificaba aos seres humanos en función de cousas bastante que é mellor non recordar nin ter en conta. Entonces volver a esas procedimentos cando realmente temos toda unha, unha diversidade enorme de procedimentos, de instrumentos para facer chegar o que realmente queremos e, e o que exiximos, a min pareceme que, en fin, que está bastante fora de lugar. Está bien. A ver, Ramón, ti con quen estás? Pois é, é o que estou con a Constitución Española, que di que todo o mundo ten dereito a intimidade, non? E é xeo que está ocorrendo, ao ser, eh, calquer tipo de protestas, incluída a, a que xa Perozo dirá a residencia do presidente da Xunta a tirar petardos e bombas, me parece estupendo, porque non deixa de ser unha residencia no, oficial. A, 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 a residencia no oficial. a porta, eu non voy a... Parece, eu non quero poner bombas, cuidado, nunca petardo, fun no, terrorista. Me refiero ao que falabas antes, non? Fogos artificiales, facer ruido, etc, etc, me parece estupendo, porque non deixa de estar nun ámbito oficial, como se é diante do de, de, de despacho da Xunta protegido, de Galicia. Exacto, protegido. Exacto, protegido, da Xunta de Galicia. Parlamento, o, do Parlamento. Parlamento, me parece estupendo. Incluso... Eh, Rúa. exacto, incluso na Rúa. Ora, cando se cruza a barreira de chegar a teu domicilio, onde tens a tua familia, a tua muller, ao teu rapaz, o teu marido, a tua nai, o teu pai, a quen sexa, cando se cruza a barreira, creo que hai que empezar a poñerlle coto, porque iso xa é a liberdade individual e a, liberdade, a intimidade que todos temos dereito, sean políticos ou non sean políticos. Por lo tanto, eu creo que iso temos que tener claro. Eh, hoxe, ademais, non hai ningún político querido, por lo tanto, non vai a ocurrir que che den aplausos, todo o contrario, vai a ocurrir que che censuren, e moitas veces, ou a maior parte das veces, seguramente con razón. Por lo tanto, eh, creo que hay que distinguir e que non se pode cruzar esa raya. Non se pode cruzar a raya da liberdade individual e de o dereito a intimidade que cada un ten que ter. O resto, totalmente de acordo. Calquer tipo de protesta, ordenada, sempre ordenada, calquer tipo de protesta eh, reivindicativa e, por suposto, os que temos hipotecas, como non vamos a estar con, con esas persoas? Si nos pode tocar a nos en calquer momento, en calquer momento, cada un de nos pode ter un lado revés e ter un problema a la hora de pagar a hipoteca. Pero eso non significa que teñamos o dereito de ir a casa do director dun banco do, do diputado de turno ou do conselleiro ou conselleiro de turno a eh, intimidalo intimidaron na súa propiedade onde está a súa familia e onde e ademais e ir realizar a derechos, a manifestación, a manifestación, ademais outras gremios de dereitos evidentemente das persoas que, que están dentro da de súa casa. A eso, manifestación, que está, a, manifestación, manifestación de, española, ya, a manifestación, a manifestación somos que demos a vosombres non cumprir as leis neste país. empezando empezando polos gobernos actuais, empezando polos gobernos, por todo tipo de gobernos dice cruzar la raya o acoso, pero vamos ver se hai unha manifestación de miles ou de cientos de miles de personas na rúa e sale o presidente do goberno dicindo agradezo a todos aqueles que se quedaron na casa. Entende? Si eu o propio goberno, o propio goberno, o propio señor Rajoy decía que era non teño por que facerlle caso a los que se manifestan, <coughs> perdón, porque son máis los que se quedan na casa que los que se manifestan. Pois pues, non me extraña que cheguemos a estas situaciones. O como sucede quando se decide hacer unha protesta silenciosa e pacífica ao redor do Parlamento, Y se monta la que se monta, que se persigue a los, a los ciudadanos si fuera que se no Era pacífica, era pacífica. pacífica, no, hombre, era no, pacífica había, no sé cantas torneadas eh, de pedras tiradas al día de camino. Era pacífica no hace, hasta pacífica, que la policía pacífica. atacó a los ciudadanos y ¿Ora? los persiguió hasta todos ¿no? los Porque la policía ataca la policía. No, imágenes, la policía. Sí, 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 ataca, sí. Y ahí sí, están, y ahí están sí, las sí imágenes. Entonces, antes de eso, a lo mejor no hay que hacer grandes manifestaciones y hay que hacer pequeñas manifestaciones. Y a lo mejor, eso es una forma... de guerrilla urbana, vamos a decirlo, por culpa da situación en la que está, en la que estamos. Y a culpa da situación na que estamos, non a teñen os cidadáns, por supuesto, pero está por lo claro tanto, duda, ¿eh? como non a teñen os cidadáns, que non nos pasemos da raya, evidentemente, pero quien está cruzando as rayas ro rosas, e son os gobernos. Tamén que pedir prudencia coa economía. E eh, pedir prudencias prudencia aos políticos, non dun lado corren, de outro, que y as veces parece que queren e máis nos tempos que corren, eh. A, a, prudencia, fogueira, ¿no? a prudencia. A prudencia ten que vir por, por ambas partes, polos políticos e <coughs> polos persoas que están na, na rúa pois pues, reivindicando calquera tipo de situación. Pero a intimidade, eu imaxino, ti que eres periodista, se escribes un artículo que non lle gusta a 50 persoas e lle gusta a 5000, es que e as 50 persoas no, che van a tocar a ti a miña filla, pero se a miña Si a, xa... a familia? Me parece moi ben, me parece moi mí... ben que ao salir de, de aquí da televisión, eh, hai xa unha pancarta que diga, claro. no todo claro. arquivo, "Pero non nos gustou o artigo", pero non me parece nada ben que vayan a túa casa, casa e a túa <laughs> filla ou o teu fillo ou a tua familiar cando salga ali se encontre con Non, tería non, non, non tería non tería non tería ningún ningún mm, ningún reparo en sair pues sí, a porta sí. a miña casa pues e sí, falar sí. con ese señor. Ningún reparo, porque eu O que escribiría, o que escribir, sería no que creo. Entonces, si tú estás haciendo lo que crees y alguien te protesta, lo mejor que puedes hacer es entablar un diálogo. Si eres capaz de sí, entablar bueno, un diálogo. Sea... Ahora, si no... No, no, porque no te pero, están agrediendo, pero se esa... están protestando por la tosta, no, por la tua. A ver, que temos ira publicidad de María. Pero esa xente ten que partir da base do respeto da xente que testi te na túa casa, pero que si eso é es Pero se es, si es que a eles non están respetando in, na súa casa. Tocam... No, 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 a los están respetando. No, no, a los que están desahuciando no los están respetando na súa casa. Vamos a partir de ahí, porque non hai respeto sobre lo que están desahuciando. Cando chega o momento de social, se se presentan un montón de policía para É sí. no, pero no, porque, porque hai un Swiss que dixo previamente que ese bueno, señor de... evidentemente ten que abandonar a vivenda, non vai nada en estes momentos, non hai un estado tan de anarquía que van ali catro señores e botan a xente á súa cana, está onde estás por Dios? Está moi está moi animada, está, está moi animada con a realidade, hai un Swiss que previamente determina que esa persoa por x que razóns non pode estar nessa vivenda, nada pero ese Swiss está determinando por unha lei, de do principio do século XX que está obsoleta e vale, pues que é agresiva. Pois pues los políticos, ningún político, ningún pues político ni ningún partido, ni ningún tertulia, pero, perdón, pero, ningún pues político, ningún partido, pero ningún político ni no ningún partido, ningún de le partido levou a modificar a lei ah, do Parlamento. Ten que ser en Bruselas e Europa quen agora dixeron que se mire, está facendo unha barbaridade pues en España. Habrá habrá críticos, si son foron os políticos. Sí, pero os de aquí están fue... cadadiños. Habrá claro, pero que tenemos... pedir que se modifique esa lei, o que non hai que facer é ir a porta da persoa, agredir Eso, no se no pode Eu teño están que respetar Eu teño que respetar Están pedindo na porta de esa persoa Están pedindo que se cambie a lei Teño que respetar os tempos da publicidade Está moi animada, pero de suíce Se queredes falamos a volta por outro asunto Fazemos un pequeno descanso E seguimos de contado na no faladora E xa ven como está os de animado